Continuamos en Hoy por Hoy Vigo, Hoy por Hoy Baixo Miño, nesta entrevista dual onde queremos falar de moitos asuntos que seguramente neste mesmo programa ou nos informativos desta casa de Radio Vigo e de Televigo moitos días os escoitaredes falar de Brexit, temas que teñen que ver co corredor atlántico, temas que teñen que ver co tren Celta, coa interrelación ou a modernización do tren ou da conexión ferroviaria entre Vigo e o Porto, pero fondos estructurais, agora que falamos tamén de diferentes proxectos que se puxeron en riba da mesa e que se aprobaron e que se fixeron, como por exemplo o Vigo Vertical. Pero agora falamos deses fondos europeos para poder desenrolar diferentes proxectos, automoción, naval, etc. É dicir, moitos dos partidos que van marcar e que están a marcar xa a nosa economía xóganse en Bruselas, xóganse no Parlamento Europeo. Ana Miranda, voceira en Europa do Bloque Nacionalista Galego, do BNG. Ana, que tal? Moi boa tarde. Hola, moi boa tarde. Moitas grazas tamén por esta entrevista e a posibilidade de falar para todas as viguesas e vigueses e a xente da comarca. Non, máis nestes momentos. Grazas a vostede, como a sempre. Bueno, é que moitos destes partidos económicos, que en definitiva son partidos para o noso día a día, se xogan aí, se van xogar aí, se están a xogar aí. Ana. Efectivamente, estamos nun momento no que, a parte que a pandemia puxo o momento de que ten que haber solucións unidas, como o tema da vacinación, estamos nun momento no que se está a xogar moitos fondos europeos, non só os que están xa pendentes de executar, senón os que virán para un proceso de reconstrucción e de axuda nestes momentos tan graves para a sanidade e para a economía de moitas persoas, pero ademais estamos nun momento no que hai que analizar ben que se fixo cos fondos europeos e, polo tanto, é moi importante ter unha estrategia de país en relación coa política europea, como estamos vendo co tema do Brexit, non? Claro, porque o Brexit, vostede estivo en Londres cos galegos que estiveron ali, plantexou moitísimas preguntas no Parlamento Europeo, das que falamos aquí, precisamente, ollo que hai que tomar medidas, que hai pois milleiros de galegos ali, pero tamén moitos ciudadanos que van se ver nunha situación moi complexa. Os nosos sectores productivos, plantexoulle no seu día tamén a Xunta de Galicia, active medidas, oficinas de información, porque agora xa estamos no Brexit e co incertidume, por exemplo, para o sector pesqueiro, señora Miranda, non? Pois a verdade é que sí, anunciamos naquele momento que era necesario ter unha estrategia moito máis activa, non? Entón, agora nos atopamos con un período xa despois do período de transición, con un período que o sector pesqueiro ten que abandonar unha parte, para poder seguir naquelas augas, ten que abandonar as posibilidades de pesca que teñen no Atlántico Norte, nestas zonas do Gran Sol, e ademais afectados polas cuotas previas. Pero ademais estamos vendo como os camioneiros nos están chamando, que están facendo moitas veces filas de 38 horas para ter ademais os permisos novos, un sistema sanitario novo, un sistema burocrático novo. Estamos falando de que o Reino Unido agora a soberanía sobre as súas decisións hai que aplicar e que saímos perdendo neste caso son as economías que teñan algún interés ali, como pode ser o sector pesqueiro galego, e sai perdendo. E non porque se fixara e non porque non houbera tempo para prepararse. O problema non é tanto o impacto só na pesca, que en concreto no Porto de Vigo moito, e no que afecta a Malvinas máis, sino noutros sectores tamén, noutros sectores productivos. Iso nos preocupa e, además, queremos compensacións para o que pode ser o fondo tamén de paliar un pouco as consecuencias do Brexit, non? Ese fondo que está tamén a debate e que nos parece que ten que ser... É que vostede acaba de comentar algo moi importante. Eses 5.000 millóns dos que se falan do fondo Brexit se están a disputar ese partido agora mesmo. Hai que dar a batalla agora mesmo. Outro día estivo o presidente da Xunta co ministro de Agricultura e Pesca, con Luis Planas aquí en Santiago, e que para captar eses fondos o que o lobby, a presión, a estrategia de país ten que ser xa, señora Miranda, porque podemos perder eses fondos ou captar menos fondos dos que precisan os nosos sectores estratégicos, non? Totalmente, porque está, por un lado, o fondo Brexit, no que se está a pelexar por unhas poucas migallas. Nós non queremos as espiñas do peixe, queremos o peixe enteiro, non? Claro. E o peixe enteiro con quen sabe pescar, con quen sabe traballar,
o impacto que ten o sector pesqueiro en toda a Ría de Vigo, en toda a nosa comarca, non? Pero, ademais, está o tema plantexou os fondos actuais do marco financiero actual, non? Dos fondos estruturais, neste caso o Fondo Agrario, o FEDER e o Fondo Social Europeo. E ese plan estratégico que ten que ser negociado pola Xunta e tamén polos ministerios respectivos, as áreas, sexa agricultura, sexa pesca e industria, país de Maisí, tan importante tamén para nós neste país, neste polo estratégico que hai de investigación pesqueira en Vigo. E, sen embargo, non se está tendo posicións comuns. Vemos como o señor Planas ven aquí o impacto do Brexit moi grande, iso é moi sorprendente. Vemos como a conselleira di que si foi moi grande, pero tampouco prepararon unha estrategia nestes anos cando gobernaba tamén o PP en Madrid, e, polo tanto, a casa sen barrer, os barcos sen poderío, e que pasa dentro de 5 anos e medio, ou cada ano, cando se faga un proceso consultivo, de ver que especies se pescan, non? E outro día, pois, na reunión nunha lonxa, decían que non estaba estudiado o impacto, non? Que non está, realmente non sabemos o que vai acontecer co tema do Brexit. Teníamos que estar preparados. Como oficina, tanto galega como a nivel de Estado. Vamos a intentar recuperar esa conexión que nos está causando problemas. Pedimos disculpas a los televidentes de Televigo y a los oyentes de Radio Vigo, de Hoy por Hoy Vigo, porque se nos estaba cortando esa conexión con Ana Miranda, con la portavoz en Europa del Bloque Nacionalista Galego, que estábamos tocando ese tema tan importante como es el Brexit, pero otros muchos que queríamos tratar y que queremos tratar con ella, que tienen que ver y que nos afectan directamente a nuestro día a día. Por ejemplo, infraestructuras, para poder pensar en uno de esos proyectos que también defiende, entre otros, el Bloque Nacionalista Galego, como es un sistema de cercanías, la modernización de la conexión ferroviaria que quiere llevar a cabo Portugal entre Lisboa y Vigo, pues partiría también de ese proyecto modernizador, ahora que Portugal también arrancó su presidencia rotatoria de la Unión Europea. Vamos a intentar recuperar esa conexión con Ana Miranda en unos instantes, en cuanto me diga nuestro realizador Martín, para poder charlar con ella de estos asuntos que marcan la actualidad, obviamente, política, todos esos fondos. Ana Miranda, ¿qué tal? Boas de novo, perdoe. Andará Boris Johnson por aí metendo a man, non sei se andará Boris Johnson, porque para que se corte o Trump. Sí, bueno, tal para cual, cada un no seu estilo, pero sempre marcados a mesma liña. Quería preguntarlle por... vostede estivo en contacto precisamente co bloco de esquerdas en Portugal. Portugal ten moi claro, non? Algo que pode cambiar seguramente pois a nosa capacidade de comunicación, as nosas infraestructuras, que é a modernización entre Lisboa e fronteira portuguesa, Lisboa e Vigo, dese tren, quere facer unha aposta, xa estipulou eses 900 millóns de euros de investimento. Como podemos aproveitar e que lle comentan dende o Bloco, por exemplo, neses contactos tamén na Asamblea da República, señora Miranda, que vostede mantivo, que lles comentan se isto desta vai, se vai en serio, se é potente, que temos que facer dende Galicia e dende o Estado? Pois foi unha reunión moi interesante, moi importante, porque pon precisamente que na Asamblea da República de Portugal vai ser tratado este tema, mas non ten que ser só tratado ali, ten que ser decidido aquí nos orzamentos do Estado. E por iso hai que facer unha presión de país, unha presión que se fala no Parlamento Galego, cunha estrategia de unir tamén con fondos europeos e con investimentos do Estado esa conexión tan necesaria que nos podería nun espazo territorial de 6 millóns de persoas, fundamental para a nosa economía, para a nosa relación cultural. Foi o que decidimos como esquerda na reunión que viu o portavoz do Bloque, Ana Pontón e Catarina Martins. Decidimos trasladar ese tema ao Parlamento portugués, porque ademais vai ser unha forma tamén de presión de cara aquí ao Estado, despois de que varios ministros portugueses se posicionaran a necesidade de conexións ferroviarias modernas, non? Hai moito tempo, agora que se fala de San Matías, estes días tan famosa, non? Porque se meteu con ela pois, un señor da extrema dereita portuguesa, tamén candidato á presidencia. Sí, é verdade, sí. Como... Bueno, pois estes días
Lembraba-me das iniciativas que presentara xa no ano 2014 con Marisa Matías, precisamente pedindo a modernización da liña Porto Vigo, e que estemos aínda nestas alturas, despois de tantas promesas por parte de tantos gobernos, aínda pedindo un tren moderno como pode haber en outras partes de Europa e, ademais, coa situación atlántica e de unión co corredor atlántico que nós precisamos pois, en Vigo e en toda Galiza en xeral. Isto é fundamental, fundamental. E os fondos europeos, en lugar de para tantos proxectos, como está anunciando o señor presidente da Xunta, de si proxectos de hidróxeno, que si grandes infraestructuras dunha cousa ou de outra, que ao final benefician as grandes eléctricas e as grandes multinacionais, nós pensamos que unha das prioridades é, primeiro, o saneamento das rías, que se remate, que haxa boas infraestructuras sociais, nestes momentos que vimos como as residencias e como todas as infraestructuras sociais estiveron cuestionadas, máis investimento en sanidade, sen dúbida, na atención primaria, como estamos vendo, no feito de que se estén deixando de lado moitas patoloxías en tratamento, debía de ser máis urxente e a situación da pandemia pois, nos está comendo todo, non? E tamén as infraestructuras, pero infraestructuras que permitan que a xente poida vivir mellor e poda ir a traballar en condicións en transporte sustentable, agora que falamos do cambio climático, e non palabras e promesas, como vimos todos estes anos, outro día mesmo o anuncio non que decían do AVE, coa conexión de Ourense, cousas que estaban consignadas xa e que as dan como primeiras por aquela batalla que dimos nas redes transeuropeas de transporte polo Porto de Vigo, para que estivera precisamente na liña estratégica de saída dos fondos europeos de transporte, e que se non fora porque nos alertamos do tema nin se sabería, non? E quedou de lado. E sempre estamos de lado, sempre estamos das costas, non? Das costas a Portugal, das costas a Europa, xa está ben de poñernos no centro do mundo porque a nosa periferia é unha periferia por vontade política, pero non porque o sexamos, porque somos epicentro para moitas cousas a nivel do mar, se se dera máis importancia a esa conexión marítima e esa conexión tamén con Portugal, sen dúbida, non? Porque vostede ten moi claro, non? E o falábamos outro día que coincidimos aquí na radio, señora Miranda, neses contactos con Portugal, claro, non só vale con electrificar o lado español, porque sempre era, bueno, pois que Portugal faga os seus deberes e xa nos coa electrificación, non, temos o problema da saída sur, temos o paso a nivel de Porriño, que deixounos unha traxedia non hai moito tempo, temos funís como o de Tui a saída, que tes que ir a 30 por hora cando chegas a territorio galego. Hai moitísimos aspectos que para que sexa un tren competitivo e de altas prestacións, hai que tamén poñer en riba da mesa eses proxectos para levar adiante, que despois, como ven, por exemplo, dicía eu antes, defende o Bloque Nacionalista Galego no Parlamento de Galicia a posibilidade de aproveitamento desa vía para facer un cercanías real galego que como teñen outras comunidades autónomas, que defende Luís Bará, por exemplo, non? Certo, e ademais con investimentos, porque o que non serve simplemente que estemos aínda nestas alturas con informes e estudos técnicos, non? Cando tiña que estar xa en fase de execución, se nos puxéramos en condicións normais. Entón, no Parlamento Galego, tanto o deputado Luís Bará, que está traballando moito en temas de mobilidade, como a propia Ana Pontón, estiveron defendendo esta cuestión en Europa, a través da nosa representación, e tamén o deputado Néstor Rego está levando isto para que se metera nos orzamentos do Estado, pero estamos vendo como o goberno pois está, primeiro era dunha cor, agora é de outra, pero Galiza sigue quedando excluída en moitos temas, non? Nos estamos pedindo pois precisamente que houbera moito máis avance nas conexións ferroviarias europeas en que se complete esta conexión con Portugal e a inclusión de moitas variantes e de moitos proxectos co corredor atlántico, pero non estamos vendo que haxa realmente unha aposta por este país. E non o decimos en base a simplemente a un comentario político, sino as cifras que aparecen nos orzamentos do Estado e que se polo ben. Por lo tanto, creo que é tempo de reivindicalo de novo e de pedir que de promesas, estamos xa un poquinho fartas os galegos e queremos feitos consumados de ter un país normalizado a nivel moderno en infraestructuras. Non estar como que pasou, por exemplo, coa Ría do Burgo, que había fondos europeos que se poderían gastar para iso e que temos nos que alertar que se completase ese saneamento, non? Quen di diso di tamén a efectos de ferroviarios, o RTMS mesmo, non? Que coa traxida do Albia pois vimos que era tan necesario, non?
Corredor Atlántico, falaba vostede da interconexión, a interconectividade dos nosos portos. Claro, cando un fala dos fondos europeos, de non perder as oportunidades, de ter que estar nesa rede transeuropea co proxecto xa avanzado para non perder esta fiestra e agardar a seguinte, claro, cando falamos deso parece, bueno, pero estamos falando de moitos anos, non? Se non se fan os deberes rápido, señora Miranda, non? Desto alertounos vostede moitas veces. É que nos poñemos ou no polo principal ou no polo secundario, non? Entón, aí xa non é que estén pendentes os fondos europeos de aquí a 2027, é que nos poñemos xa en períodos de 2030 e pico e casi 2050, en estar na primeira liña ou na segunda liña. E nós creo que levamos un retraso en orzamentos, un retraso en infraestructuras que debería de facer que apostemos, non? Eso fano moi ben, fixeron moi ben os escoceses, non? Puxéronse con sentimento de país, uníronse todas as forzas políticas e chegaron a Bruxelas a negociar. E é máis, incluso pode pasar que voltan que se celebran un referéndum, volten a pedir esa entrada porque teñen moi claro cual é o seu obxectivo. Pois aquí a propia Ana Pontón fixe un chamamento de país para crear toda unha estrategia en relación co tema dos portos e das infraestructuras. E non podemos estar con estes ataques que está facendo, pois, como fan moitas veces dende certas autoridades locais ou como fan moitas veces dende o goberno, ataques por defender o que é real, por defender uns datos que non se cumplen, porque todos queremos o mellor tanto para Vigo como para o país e defendelo é o noso dereito, para iso estamos en política e para iso estamos defendendo as cuestións en Europa e decir pois, que os fondos europeos están mal gastados non é que o diga o BNG, é que o di o Tribunal de Contas galego, e o dixo xa por 2 veces. Ou decir que o proxecto, pois, pode ser, vou poñer un exemplo en Vigo, o proxecto do túnel, pois non está ben, é unha cuestión tamén que non nos parece axeitada, por exemplo. E iso non quita que xa que ter un respeto político e, ademais, unha capacidade de que a defensa común non é unha competitividade, a defensa común dos temas é precisamente a grandeza que ten a política con mayúsculas de defender as cousas mellores para as persoas, dun entorno concreto. E o entorno concreto de Vigo é o porto, e é a cidade vinculada ao mar, e é ter infraestructuras, e é que a xente teña servicios sociais e que poida vivir ben tamén nos barrios e con conexións modernas e non ter que estar a estas alturas ainda reclamando algo que é obvio, non? Eu creo que iso é parte tamén de decir as cousas claras, non? Está falando moito aquí en Vigo, no noso país, señora Miranda, do tema dos fondos europeos, dos fondos que se puxeron en riba da mesa para que os países pudiesen desenrolar diferentes estrategias económicas e de infraestructuras. Aquí falase moito de proxectos que teñen que ver co hidróxeno verde, falaba vostede antes, automoción naval. Que se comenta deses proxectos, de como se teñen que xestionar en Bruselas e que din, que falan vostedes no Parlamento Europeo precisamente deses fondos e o que nos pode chegar aquí a Galicia? Pois a estrategia do Next Generation, estes fondos que son uns fondos extraordinarios, aparte dos fondos estruturais que sabemos que son o FEDER e os fondos agrarios e o Fondo Social Europeo, existen uns fondos extraordinarios que se crearon despois da pandemia, que nos que hubo, pois xa vimos, unha discusión tan grande, non? Cando os holandeses nos decían que gastábamos mal o diñeiro, que non sei que aquí que a xente non traballaba e agora pois cae o goberno holandés dando exemplo ao mundo e cae o goberno holandés por xestionar mal fondos europeos de inmigración, precisamente. En Bruselas decidiuse pois, un marco de gasto para eses fondos extraordinarios pola pandemia, para investimentos en materia sanitaria, climático e tamén para os temas da demografía, non? Entre outras cousas, digitalización, infraestructuras. Hai como unha serie pois, de parámetros nos que eses fondos se poderían gastar. E que aconteceu no Estado? O que estamos vendo é non hai transparencia, non hai información de ningún tipo, agora acaba de sair o Real Decreto e vemos que hai unha tendencia, como vimos tamén dicindo do BNG, a centralización deses fondos. Nós que pedimos? Pedimos que eses fondos foran xestionados polo goberno galego
e polas autoridades locais, e pedimos que ademais houbera transparencia. E o que vemos é un anuncio por parte do señor Feijóo de 108 proxectos, según decía na prensa, e proxectos, macroproxectos, pero canto máis falamos co tecido asociativo, cos institutos de investigación, con determinadas empresas, moita xente non sabe de esos proxectos, nin foi informada aínda. Entón, para quen van a ir? Para empresas de Madrid ou con sede en Madrid, como as grandes eléctricas, as grandes empresas enerxéticas ou eólicas, como estamos vendo con esta duplicidade e amplitude da fragmentación dos parques eólicos para recibir nestes momentos eses fondos e que non cheguen nin as residencias de maiores, nin aos centros de dependencia, nin cheguen as infraestructuras ou que non cheguen para o sistema sanitario e para realmente pois fortalecer, non? O problema que estamos vendo nas UCIs agora coa pandemia, xa non digo da atención primaria, non? Entón, nós que solicitamos e que pedimos, e que o dixemos ademais tanto no Parlamento Galego como a nivel Madrid, que sigan o enfoque que lle deu Bruxelas a cuestión, que era investimento social, e ese investimento social non se está cumplindo. Entón, chegará un momento que, primeiro, pedimos transparencia e que se saiba onde se van a gastar os proxectos, non hai información, hai unha comisión de reconstrucción de fondos europeos no Parlamento Galego, na que van ali expertos, están contando moitas cuestións moi importantes para o país, dende o tema da sostenibilidade, o transporte, a creación de infraestructuras ou dun sistema de tren de cercanías, etc. Hai moitos proxectos ben bonitos e que serían bons para o país. Pero non vemos por parte do goberno galego ningún tipo de transparencia. E logo a nivel de Madrid o que estamos vendo é acumular esas decisións, non? Entón, preocúpanos moito, Ana Pontón e eu xa saímos moitas veces anunciando este problema da falta de transparencia e da centralización, e a verdade é que son moitísimos cartos que podrían vir para fortalecer o país, pero atención, temos un problema de fondo, que os fondos europeos aquí non están gastados aínda, os do período actual 2014-2020, non están gastados. E non están gastados porque non se fixo de forma eficaz e porque non se puxo a cofinanciación necesaria por parte da Xunta, sexa no sector pesqueiro, no sector agrario, industrial, investigación. En investigación, ademais, que en Vigo pois, ten polos moi importantes en temas de investigación pesqueira e, polo tanto, alertamos sobre esas cuestións. E en Bruxelas, pois, tamén a condicionalidade que nos poden someter e que nos tamén xa advertimos dende o BNG que non por recibir estes fondos europeos non nos vayan a recortar tamén agora as pensións de novo e o sistema laboral aínda máis, nin outros beneficios sociais que poida ter a xente aquí, non? Pois moitísimos aspectos que xa ve a xente que marcan o noso día a día e que se deciden en Bruxelas, por eso agradecemos tamén a Ana Miranda que estea con nós e que nos explique, que nos actualice como están as cousas por Bruxelas, porque é moi importante saber que se coce aí, porque aí se está cocendo seguramente o futuro de milleiros e milleiros de euros para investimentos, para proxectos, ojalá podamos estar falando nos vindeiros anos de que se fixo esa modernización de Vigo-Porto, Vigo-Porto-Lisboa, que é a Coruña, Vigo, o Porto-Lisboa, cando este a saída sur, que tamén un dos aspectos que se reclaman, pois sería moi importante poder falar de todos eses asuntos. Ana Miranda, moitísimas grazas por acompañarnos, moi boa tarde, grazas como sempre. De verdade, un saúdo para todos. Grazas a Ana Miranda que nos acompañou estes minutos aquí na entrevista dual. Despedimos na tele e de seguida voltamos na radio, que temos que falar de Europa, pero de competición europea. Temos que ir á Guarda, que está agardando Prades, o adestrador do Mecalia Guardés. Temos tempo dos ointes e máis cousas ata agora.